María é de Palmeira, en Ribeira, ten 44 anos e leva 10 deles vivindo en Nova Jersey de maneira estable xunto ao seu marido, que tamén é do mesmo concello. Os dous foron para Estados Unidos por motivos laborais. María estudou química e traballa á beiriña de Nova Jersey. Só ten que cruzar todos os días o río Hudson para chegar a un dos lugares máis destacados culturalmente de toda Nova York, o Museo Metropolitano de Arte. Sí, temos a unha química galega traballando no Met. Así que aló fomos á cidade para ver como é o seu traballo. Hola, Goretti. Hola, Alba. Encantada. Encantada de conocerte. Mira, canto tempo levas ti aquí? Vivindo en Nova Jersey Vivindo en Nova Jersey levo 10 anos. e traballando neste sitio espectacular Aquí en este sitio espectacular levo 7. Eu son de Palmeira. de Palmeira. Sí. E agora xa te sentes así máis americana ou non? Un poquinho. A verdade que pouquiño se reciben americana. ben aquí, non me podo queixar. Goretti, trouxéchesme aquí a unha especie de catacumbas do Met. Sí, trouxenche as zonas ocultas do Meta, as zonas que non están abertas ao público. É aquí onde está a miña oficina, o meu laboratorio, onde traballo. Eu estudei química, son química analítica, estudiei na Universidade de Santiago e sigo estudando ali, porque estou facendo un doctorado na Universidade de Santiago. Dedícome a analizar colorantes orgánicos en obras de arte do museo. É dicir, todos os colorantes que veñen de plantas, de insectos ou colorantes orgánicos sintéticos, máis modernos. Canta xente traballades aquí facendo isto? Pois aquí non somos moitos, somos 17 científicos. Este departamento estaba originalmente pensado para 6. Crecemos moito, somos o departamento científico máis grande en un museo dos Estados Unidos. Para a restauración tamén é necesario saber todo isto que ti descobres, non? Sí, ten moitísimos usos. Por exemplo, os conservadores e restauradores, para eles é moi importante saber de que está feito unha obra de arte para poder saber como coidar dela. Pode che dar información se un objeto é unha reproducción ou se é un original. Por exemplo, colorantes orgánicos sintéticos descubríronse despois de 1856. Se encontras eso en un objeto que é do siglo IX, debes de pensar que ou esa parte está restaurada ou o objeto inteiro é unha reproducción. Pois se vedes ese fiño que está aí, na punta das pinzas, esa sería a miña mostra. Goretti, estamos nun dos sitios máis emblemáticos de Nova York. Pois sí, dos máis emblemáticos. É máis emblemático do mundo. Estamos en Wall Street, no centro financiero da economía mundial. Estamos camiño a onde? Estamos camiño a relajarnos porque xa terminamos a jornada laboral e merecémonos un happy hour despois de comer, despois de traballar, digo. Como é esa relación fora do traballo coa xente aquí nunha cidade tan grande e en América? Pero está ben, eu teño sorte de traballar na mesma cidade que meu marido, así que temos esa oportunidade de irnos a tomar algo, de desconectar ao final do día, e a maioría da xente en estes locales está na mesma situación, así que todos pasamos un ratiño xuntos. Traballo feito, un grolo ao peito. Aquí, ir tomar algo cos compañeiros de traballo ou rematar a xornada chámase after work, aínda que María, o seu, adoita facelo con Manuel, o seu marido. Levades aquí desde 2014, ti a que te dedicas, Mani? Eu son arquitecto, eu son o vicepresidente e o area manager para STV. É unha compañía de enxeñería e arquitectura nacional, a nivel nacional, aquí. Eu estou encargado de Nova Jersey, de Nova York e de Connecticut, de 3 estados. Pois toca comer comida americana, non? Podes comer, que temos toca aquí comida na mesa? americana. A ver. Bueno, temos sliders, que son micro hamburguesas. Bueno, micro. Despois tenemos pigs in a blanket, que basicamente é un hojaldre con unha salchicha metida no medio. O plato de quesos, que non é moi americano, pero está rico. Isto que era teriyaki chicken. Sí. Tamén un pica-pica de diferentes Embutidos. fiambres de embutidos de por aquí. Que vos parece un pequeno brinde antes de empezar? Pois sí. Con que brindas ti, Mani? Por salud Con que brindas? Con que brindas? Con que brindo? Brindo con o último de unha estrella de Galicia que teñen aquí,
ao lado de Wall Street. Pois veña. Salud. Pablo, bríndate tamén. Salud. Salud. Como moitas persoas que traballan en Manhattan, María e Manuel viven en Nova Jersey, así que para volver a casa teñen que coller un tren. Pero non dende calquera estación. Mirade que maravilla! Estamos chegando a un monumento do que ti terás cousas que contarnos como arquitecto aquí en Calatrava. Sí, a miña compañía foi o arquitecto e enxeñeiro de ejecución desta obra. Este é unha maravilla de espacio, a verdad. Unha pasada. Sí. E vos colledes o metro, bueno, ou cercanías que lle chamaríamos nós aquí para ir a Nova Jersey Todos os días, todas as mañáns pasamos por aquí e todas as noites recollemos tamén para ir de volta para Newark, que está aquí. Segue vos compensando vivir ali, non? En Newark. Sí. Sí, sé que nos Sí. estou pensando. Gústanos vivir en Nova Jersey, é verdad que en Newark estamos moi a gusto. Sí, hai moita Sí. comunidade Hai tamén, moita entonces comunidade. estamos moi ben ali. Hai moita comunidade galega, é dicir, relacionades vos entre vos con galegos, portugueses, sí? Sí, Sí. portugueses, brasileiros, en plan, hai bastante mixtura, hai bastante xente que xa somos parte da comunidade, xa os conocemos todos, entonces está interesante, é unha comunidade interesante que xa formamos parte. Bueno, Alba, benvida. A ver este pesiño maravilloso, nuevo del trinque. Nuevo del trinque, acabámonos de mudar. Moi ben, pois aquí estamos, Vaya levamos aquí... vistas. Sí, señora, un espectáculo, a verdad que sí. Oala. Facedes moita vida aquí na terraza. Pois agora desde que compramos os muebles, sí. É que sair a almorzar ou algo así ten que ser genial. Salir a almorzar, cenamos, comemos, pois sí, a verdad que se está moi a gusto. Se non choves está de maravilla aquí afora. Como vede o vosso futuro? Vedes vos de volta en Galicia en algún momento? Pois Pedro, que sí. sí, en algún momento sí. Non sabemos exactamente cando nin como, pero seguro que sí. Sempre foi o plan. Un vense por aquí, pero nunca se ven completamente en realidad. O corpo quedou ali, o corazonciño quedou ali, non? O corazonciño quedou ali. Exacto. Mani, Goretti, moitas grazas por pasar o día connosco e agora toca despedir aí os da casa, mandarlle un bico aí forte e despedímonos do programa xa. Pois moitas gracias, Alba, por acompañarnos un ratiño hoxe. Un bico para toda a familia en Palmeira. Sí. Vémonos pronto. Igualmente. Para ambas familias de Palmeira. Ambas familias de Palmeira, por supuesto. Chao, chao. Chao. María, onde se come mellor? En Palmeira ou en Nova Jersey? A de Palmeira. E os prezos cales prefires? Prefiero os de Palmeira con un salario de Nova Jersey. Onde hai mellor festa? Depende. Si vamos a festas americanas non me disgustan as de Nova Jersey, pero unha festa como a de Palmeira non hai. Con que xente quedas? A xente prefiero a de Palmeira, toda a miña xente está en Palmeira. Porque por todo, pola cultura, polo cariño, pola cercanía, é moi fácil querer a xente de Palmeira. E o humor? O humor, prefiero o humor galego porque para algo inventamos a retranca. En canto ao tempo, cal prefires? Pois o clima no verán prefiero o de Palmeira, pero non me disgusta pasar un inverno frío e non tan húmedo en Nova Jersey.